el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. A RPT que presentou o Grupo Socialista para a súa aprobación na Comisión de Organización é inviable economicamente e organizativamente e hipotecará o Concello a corto, medio e longo prazo. Esta proposta saiu adiante cos votos favorables do Grupo Socialista e a abstención cómplice do Partido Popular, que presumiblemente se levará ao pleno do vindeiro xoves. Antón Louro aproveitou a súa estancia na Estrada para informar que a Comisaría Provincial de Pontevedra poñerá en marcha un servizo mensual de expedición de DNI neste municipio. Este servizo atenderá un día ao mes, nun espacio aínda por determinar, aos cidadáns, quenes poderán obter un segundo día dentro do mesmo mes e no mesmo emplazamento o seu documento nacional de identidade electrónico. Os grupos municipais da Estrada celebraron ás 8 desta tarde unha reunión da Comisión de Facenda, na cal se deu a coñecer a conta xeral do orzamento municipal para o ano 2009. Este documento inclúe, entre outras magnitudes, o patrimonio do Concello, as variacións respecto ás previsións de ingresos e gastos, os resultados do exercicio e o grado de execución real do orzamento. Urxencias Sanitarias de Galicia 061 asistiu a un total de 207 persoas debido a 147 accidentes de tráfico registrados na rede viaria galega durante a Ponte de Todos os Santos, das que 2 faleceron. Si con tu salud no te la juegas, ¿por qué no recuperas el respeto por tus ojos? Federópticos, tus centros de salud visual. Ven al líder en progresivos. Federópticos Fondevila, Plaza Galicia 12, a Estrada. O Bloque Nacionalista Galego da Estrada é consciente da necesidade de que o Concello conte cunha RPT, Relación de Postos de Traballo, que permita reestruturar e organizar os distintos postos de traballo entre a actual plantilla do Concello, así como definir as características que determinan o nivel salarial e corrixir desaxustes existentes. O BNG tamén é consciente do duro impacto que supuxo a rebaixa do soldo e a conxelación salarial impostos recentemente polo Goberno Central, gobernado polo Partido Socialista, unha medida que rexeitaron en retiradas ocasións, porque consideran unha medida injusta cos que non provocaron a crise existente, é dicir, todas as traballadoras e traballadores. Mais esta reestructuración non pode facerse elevando, casi de xeito lineal, a masa salarial do Concello, que actualmente xa é moi elevada, e que se eleva boa parte dos orzamentos municipais en pagar as nóminas dos funcionarios e persoal laboral, sen corrixir as disfuncións e problemas existentes. A RPT que presentou o Grupo Socialista para a súa aprobación na Comisión de Organización é inviable económicamente e organizativamente e hipotecará o Concello a corto, medio e longo prazo. Esta proposta saiu adiante cos votos favorables do Grupo Socialista e a abstención cómplice do Partido Popular, que presumiblemente se levará ao pleno do vindeiro xoves. A proposta do Partido Socialista supón que nos próximos 6 anos o Concello terá que facer fronte aos 850.000 euros que supón o incremento salarial do RPT proposta para a actual plantilla, un importe que non contempla o custo do incremento das 62 plazas que prevé o documento. Este importante incremento da masa salarial ten que sufragarse a través dos impostos municipais, o que, de aprobarse este RPT no pleno do próximo xoves, nos termos propostos polo Partido Socialista, suporía que a Estrada tería que subir os impostos e taxas municipais un 30% para cubrir só o incremento salarial contemplado na RPT para a actual plantilla de funcionarios e persoal laboral. A actual situación económica xeral e a das veciñas e veciños da Estrada en particular non está como para soportar unha carga impositiva como a que suporía a aprobación desta RPT, pero ademais da subida de impostos, esta RPT tería consecuencias tamén na execución do plan xeral, xa que o Concello non tería fondos suficientes para levala a cabo, co que os beneficios económicos que leva aparellado a aprobación dun plan xeral quedarían en nada. O Consello Local acordou non apoiar a RPT proposta polo Partido Socialista,
e así se reflectiu no voto da Comisión de Organización, xa que tería nefastas consecuencias para as arcas municipais e para as veciñas e veciños que terían que sufragar dos seus petos este incremento salarial do persoal do Concello, nun intre de crise como o que estamos a vivir, ademais de crear unha maior ineficacia no traballo dos funcionarios municipais, co conseguinte prexuízo para as condicións de traballo dos traballadores municipais. O BNG fai un chamamento ao diálogo e á negociación dunha RPT que beneficie o Concello, ás súas traballadoras e traballadores, pero sen que iso supoña un incremento da masa salarial inasumible nestes intres, que terían que pagar todas os veciñas e veciños do Concello. Xoiería Fondevila. Se queres sorprender cun bo agasallo en ouro ou prata, en Xoiería Fondevila somos especialistas. Xoiería Fondevila. Garantía, calidade e bo servizo coa experiencia de máis de 50 anos. Tamén temos as mellores marcas en reloxería. Xoiería Fondevila, Praza de Galicia, número 15, a Estrada. A decoración é cuestión de profesionais. Na Estrada contamos cun servizo profesional no mundo da decoración. Decoracións París. Experiencia e garantía para un traballo a súa medida. Decoracións París conta con 2 centros na Estrada. Visítenos en Compromiso. Decoracións París. O delegado do Goberno en Galicia, Antón Louro, realizou esta mañá unha visita ao municipio da Estrada, onde estivo acompañado polo subdelegado do Goberno en Pontevedra, Delfín Fernández, e onde foi recibido polo mandatario da localidade, José Antonio Dono. Antón Louro aproveitou a súa estancia na Estrada para informar que a Comisaría Provincial de Pontevedra poñerá en marcha un servizo mensual de expedición de DNI neste municipio. Este servizo atenderá un día ao mes, nun espacio aínda por determinar, aos cidadáns, quenes poderán obter un segundo día dentro do mesmo mes e no mesmo emplazamento o seu documento nacional de identidade electrónico. O delegado aclarou que nestos momentos se están ultimando os detalles relativos á ubicación e dotación de material desa oficina, pero agardan que a súa posta en servizo se produza no menor prazo de tempo posible. Fai uns días Antón Louro anunciou a implantación deste mismo servicio no municipio cercano de Lalín. O delegado subrayou que con estas medidas dáse resposta e solución a unha demanda dos habitantes destes municipios e da comarca e evítase que teñan que desplazarse a outras localidades máis alonxadas para renovar o seu documento de identidade. Por outra banda, durante a visita, o delegado do Goberno recordou que o primeiro fondo posto en marcha polo Ministerio de Política Territorial en 2009, o Fondo Estatal de Inversión Local, permitiu facer realidade 18 proxectos nesta localidade que sumaron unha inversión de 3,8 millóns de euros. Ditas actuacións permitiron a contratación de 233 persoas, se ben a previsión inicial era de 229. En segundo lugar, o máximo representante do Goberno Estatal fixo balance do programa de política territorial está levando a cabo este ano, o Fondo Estatal para o Emprego e a Sostibilidade Local 2010, que destina á Estrada unha inversión total de 2.366.038 euros. Louro Goyanes apuntou que este segundo programa permitiu que o Concello da Estrada puidera financiar e emprender 14 proxectos de inversión ou obra, que levan aparexada a contratación de 67 persoas e 3 de gasto social dirixidos a cerca de 4.000 usuarios. O delegado visitou unha das actuacións de obra ou inversión. En concreto, veu en que consiste o proxecto denominado Suministro de Equipamentos Informáticos, que conta cun presuposto de 111.708 euros e que consiste en habilitar o hardware e software necesarios para a renovación do Centro de Procesamento de Datos do Concello, centro neurálxico de todas as telecomunicacións e servicios telemáticos municipais. Antón Louro destacou a importancia de proxectos como este para fomentar e reforzar a implantación plena da administración electrónica.
Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso, en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e, ademais, servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada. Presentamos a Mi Fruit. O maior surtido en froitas e verduras. Para unha alimentación sana, equilibrada e coa mellor relación calidade-precio. Visítenos nas dúas tendas da Estrada e na de Cuntis. A Mi Fruit. Urxencias Sanitarias de Galicia 061 asistiu a un total de 207 persoas debido a 147 accidentes de tráfico registrados na rede viaria galega durante a ponte de Todos os Santos, das que 2 faleceron. Segundo informou o 061, a Central de Coordinación recibiu entre as 3 da tarde do venres e a medianoite do luns un total de 189 chamadas en relación con sinistros de circulación. O maior número de atencións por accidente registrouse na xornada do domingo, con 48 incidentes. Os recursos sanitarios mobilizados polo 061 ascenderon a 206. Así, as UBIs móviles saíron en 7 casos, as ambulancias asistenciais en 162, as ambulancias concertadas en 26 ocasións, e os médicos de atención primaria prestaron asistencia en 11 sinistros. En 174 casos, os feridos foron levados aos centros hospitalarios correspondentes, 13 a un centro de atención primaria, mentres que 18 persoas recibiron asistencia no lugar do sinistro sin requerir traslado, e 2 faleceron no punto do accidente. A proporción de homes atendida foi do 54% e a de mulleres do 46%. En canto ás idades dos feridos, un 35% dos atendidos tiña entre 15 e 29 anos. Pontevedra, con 62, foi a provincia que registrou máis accidentes durante os desplazamentos da ponte, seguida da Coruña con 41, Ourense con 24 e Lugo con 20. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. Estrada, Centro Comercial Aberto. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos, cafés, chocolates, capuchinos, zumos naturais, acompañados de churros, croissants, magdalenas, bizcoito e toda clase de bollería. Todos os días unha ampla carta: calamares, pulpo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións, reunións, comidas familiares e todo tipo de eventos. Asador Parrillada Río Liñares. O concelleiro de Medio Ambiente da Estrada, Manuel Otero Espiño, fixo hoxe un chamamento á cidadanía lembrando a obriga dos propietarios de animais domésticos de manter limpa a vía pública e de facerse responsables das súas mascotas. O concelleiro denunciou que nos últimos tempos se están registrando queixas por parte de veciños respecto á presencia de excrementos nas beirarrúas da localidade. Os servizos municipais de limpeza fan todo o posible para manter as rúas nas mellores condicións, pero son os donos dos cans os que teñen a obrigación por lei de limpar o que os seus animais ensucian, aclarou o edil. Se non se conta con civismo dos cidadáns, será imposible acabar con este problema. Otero Espiño abogou pola aplicación das normas básicas de convivencia, sen que se teña que chegar ao extremo da sanción para impedir malas condutas respecto á tenencia de animais, pero ao mesmo tempo lembrou que unha lei autonómica
A1/1993 contempla como infracción administrativa a non recollida inmediata dos excrementos de animais de compañía na vía pública por parte dos seus propietarios. Este é un problema que sucede en todos os concellos de Galicia, pero igual que facemos noutras cuestións medioambientais como a reciclaxe, os estradenses temos que demostrar que podemos ser un exemplo positivo na limpeza da nosa vila. É tan sinxelo como saír a pasear o can coa correspondente bolsiña, concluíu o edil. Dende o Concello da Estrada puxérase en marcha hai algo máis dun ano unha campaña gratuita de entrega de material para a recollida dos excrementos dos cans. Si con tu salud no te la juegas, ¿por qué no recuperas el respeto por tus ojos? Federópticos, tus centros de salud visual. Ven al líder en progresivos. Federópticos Fondevila, Plaza Galicia 12, a Estrada. ITNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ITNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño de programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ITNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ITNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías. O vindeiro xoves 4 de novembro, ás 9 da noite, terá lugar a sesión ordinaria do Pleno no Salón de Sesións da Casa do Concello. A orde do día deste pleno é, primeiro, a aprobación se procede da acta correspondente á sesión celebrada o día 7 de outubro. Segundo, a aprobación se procede do ditame da Comisión Informativa de Facenda en contas relativa á imposición e ordenación da taxa pola utilización privativa ou ao aproveitamento especial do dominio público local polas empresas explotadoras de servizos de telefonía móvil. Terceiro, a aprobación se procede do ditame da Comisión Informativa de Facenda en conta relativa á modificación da ordenanza reguladora da taxa por servizos de casas de baños, duchas, piscinas, instalacións deportivas e outros servizos análogos. Cuarta, a aprobación se procede do ditame da Comisión Informativa de Facenda en contas relativa á modificación da ordenanza reguladora da taxa por expedición de documentos administrativos. Quinta, a aprobación se procede do ditame da Comisión Informativa de Facenda e Contas relativo á modificación da ordenanza reguladora da taxa por licenzas urbanísticas. Sexto, da acción de conta das resolucións da Alcaldía correspondentes ao mes de setembro de 2010. E sétimo, rogos e preguntas. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodoméstico Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan Renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodoméstico Rei. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. Galicia comeza a recuperar este mércores a situación anticiclónica, pero unha fronte cálida rozará o noroeste da comunidade. Polo tanto, os ceos estarán máis anubrados na provincia da Coruña, onde mesmo haberá chuvias febles pola mañá. Xa pola tarde diminuirán as nubes e remitirán as chuvias. Bancos de nevo matinais no interior. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso. Os ventos serán frouxos do sudoeste no litoral norte e de dirección variable no resto.
A combinación gañadora no sorteo da Bonoloto de onte luns foi a formada polos números 5, 22, 24, 31, 33 e 34, complementario 2 e reintegro 0. O número gañador no sorteo da 11 de onte luns foi o 59.388, 59388. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro, o que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las balas. A RPT que presentou o Grupo Socialista para a súa aprobación na Comisión de Organización é inviable económicamente e organizativamente e hipotecará o Concello a corto, medio e longo prazo. Esta proposta saiu adiante cos votos favorables do Grupo Socialista e a abstención cómplice do Partido Popular, que presumiblemente se levará ao pleno do vindeiro xoves. Antón Louro aproveitou a súa estancia na Estrada para informar que a Comisaría Provincial de Pontevedra poñerá en marcha un servizo mensual de expedición de DNI neste municipio. Este servizo atenderá un día ao mes, nun espacio aínda por determinar, aos cidadáns, quenes poderán obter un segundo día dentro do mesmo mes e no mesmo emplazamento o seu documento nacional de identidade electrónico. Os grupos municipais da Estrada celebraron ás 8 desta tarde unha reunión da Comisión de Facenda, na cal se deu a coñecer a conta xeral do orzamento municipal para o ano 2009. Este documento inclúe, entre outras magnitudes, o patrimonio do Concello, as variacións respecto ás previsións de ingresos e gastos, os resultados do exercicio e o grado de execución real do orzamento. Urxencias Sanitarias de Galicia 061 asistiu a un total de 207 persoas debido a 147 accidentes de tráfico registrados na rede viaria galega durante a Ponte de Todos os Santos, das que 2 faleceron. Si con tu salud no te la juegas, ¿por qué no recuperas el respeto por tus ojos? Federópticos, tus centros de salud visual. Ven al líder en progresivos. Federópticos Fondevila, Plaza Galicia 12, a Estrada. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las balas.